capítulo anterior visitamos Lalixe, cidade sagrada para os yacidís. E nun par de minutos que me perdo das miñas amigas alemanas, aí me aparecen con un sacerdote yacidí que resulta que nos invita á súa casa. Así que deixamos as bicis na casa dun veciño e alá imos. O irmán do jefazo está nos facendo por aquí un tour polo pueblo e vai nos levar ao sitio onde está a pomada, creo, porque xa estou vendo a pomada desde aquí do lonxe. Mira, porque acabou o Ramadán, entón xa os cafeterías, pois xa todo eso está a full para os homes. E claro, ahora chegan estas dúas e revolucionan o galiñeiro. Outra casa máis que visitamos. Dios! Estamos facendo o tour alemán, é dicir, estábamos levando todas as casas onde hai alguén que vive ou viveu en Alemania. Entón elas están fetén porque están falando en alemán con todo o mundo. Eu estuve aí un pouco no medio como, bueno, pero o proceso é o mismo. Chegamos á casa, ven toda a familia, nos invitan a un té, nos invitan a pasteles, nos invitan a todo o que teñen, todo o mundo a falar con nós e preguntarnos cousas, bueno, sobre todo elas, porque se poden comunicar en alemán. Pero bueno, eu estou aí facendo bulto tamén e mirando, que tamén é interesante. Este é un templo yacidista aquí en Badra, no pueblo este no que nos invitaron, rodeado do cementerio. É moi bonito. Primeira cervexa, ir aquí, curda, como lle queiramos chamar, máis ben curda. E estas nada, quedáronse con unha limonada, porque son unhas pringadas. Sí. Oi. Bueno, ahora después de cenar quitamos a pasear. Mira, ya aquí o postre. Está todo pagado. Yes, I'm fighting with Yeah, you are like the background. Yeah, you don't have to do nothing. Okay, just sleep. Bueno, estamos en unha casa curda e esta é como a mítica sala onde teñen, todas as casas teñen unha realmente así, con un gran sofá a 3 ou 4 paredes e cada momento da familia xuntos aquí, porque son 300.000. E aquí vamos a dormir. Como? Ok, toma 2. Okay. No, it's very okay. Nada, pois eso, que van como que nos deixan dormir xuntos, sendo chico e sendo chicas, que eso, we can sleep together, que pensábamos que non íbamos a poder, así que pijama party. Party! Yeah, just the party. Yeah, the most important thing. Bueno, está un pouco destartalado porque estamos nos aquí, pero mira que luxuria. E normalmente cando chegas a un sitio poñenche unha destas mesas ao teu lado cheo de cousas, bebidas e comida para que comas e todo o mundo alrededor sentado mirando para ti. Novo día, novo día e houve un super malentendido porque, bueno, super tampouco, pero nós entendéramos que íbamos ir co señor que nos invitou á súa casa hoxe como a un festival, a unha celebración en unha vila cercana. E non, resulta que dentro de 25 días é na súa vila, pero non sei por qué, bueno, a veces hai estes malos entendidos, entón estábamos esperando como para ir ao festival, eles tampouco sabían moi ben que estábamos esperando, pero bueno, nada, acercáronnos aquí a donde nos recolleron, a casa onde quedaron as bicis,
Pois estamos saindo, xe creo que vai ser o día no que me separe das dúas rapazas alemanas, con que nos pasei super ben e que lle agradezco moito que se hayan cruzado no meu camiño, porque gracias a ela abriron unhas portas de moitísimas casas e puiden ver como vive unha muller aquí tamén. Así que estou super contento. A idea hoxe é chegar a Dugop, que son 50 e algo kilómetros, porque vou dar un rodeo para non ir por autovía. Entonces, quen sabe? É probable que ao mellor nin chegue hoxe. Pero, bueno, a ver que pasa, non teño preso. You want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide. Como é viernes, pois xuntanse moitos por aí a comer así nun campo, no medio do monte, calquera esplanada, xuntanse toda a familia a comer. As a wave passing by, leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. Tivemos que cambiar un pouquiño a ruta. Bueno, a min beneficiame, pero elas non, a min tampouco me beneficia moito, porque chegamos a un control militar e o tío díxonos que non podíamos ir por onde queríamos. Por qué? Nos entendemos, por qué non podemos ir. Entón enseñounos unha foto na que deducimos que unha mina lle estoupou a 2 turistas pola zona pola que queríamos ir nós. Ainda que, bueno, pola carretera non debería haber problema, pero non nos deixou pasar e temos que dar un pouquinho máis de volta. Pero tampouco moito. Despedido. Aí se me van as miñas alemanas. Nunca pensei decir eso de unha alemana, pero aí se van. Adiós. Fan picnics. Levan moito de sair os venres e os sábados a facer picnics. Se fanse en calquera lado. Este ten que ser ao lado da autovía, pois é ao lado da autovía. You want to leave this place where we grew up, this old town, just leave it all behind. The river's gonna cry when you're gone. Bueno, estou xa na habitación do hotel. Eu penso que é o máis cutre. Limpio está, pero eu penso que é o máis cutre. Pero bueno, eso non é o importante. O importante é que cheguei aquí e me puxen a revisar hoteles. E nada, pedironme nun dos primeiros aos que fun, xa os moi bons non entro. 35.000 da moneda da cá. Eu, non, eso é moi caro, voume daqui. Bueno, preguntei un par máis, e chegou a un e pídenme 50, pero por 2 noites. Que pasa? Que me quedo hoxe aquí, me vou 2 días a outra cidade e volvo despois. Entonces, eso é o que eu lle quería explicar. Bueno, error meu querer andar con tanta parafernalia. O que pasa é que lle quería explicar todo eso porque quero deixar a bici aquí. Entonces, bueno, que sí, 50, eu sentíndome super orgulloso, que ben regateo, mira, encontrei, non paguei 35 polo outro, ora 25 por noite, que son 16 euros, mira que ben. Bueno, meto a bici, desato todo, fanme todo o check-in, pago, toda a parafernalia, que me leva un cachazo solo desatar todo, e vou e digolle, mira, pero seguro, hoxe aquí, 2 días fora, e volvo, non, pagache solo unha noite. Non, pagaiche 2. Non, pagacheme unha. Non, pagaiche 2. Saco que lle paguei e dixenlle, si, pagaiche iso, que son 2. Non, que é unha. E chama a alguén e dime que non, que é unha. E aí, claro, tuve unha loita interna de
quedo ou voume, és tonto, bueno, veña, vaite deitar e olvídate do tema, ou voume e volve meter todo na mochila, volve atar todo, colle a mochila, baixa estas dúas plantas ou te vais polas escaleiras e vaite a buscar outro sitio, ou volve pode 35.000. E deciden quedar. Pero son tonto, mira que son tonto. Pero teñome por tan listo. Pero é tan fácil equivocarte porque, que cojones, en curdo, como te entendes? Traductor, si, xa sei, xa usei o traductor, pero o traductor é moi literal e non te comunicas tampouco tan ben. O plan de hoxe é ir á Medi e é facelo en transporte público, que aquí teñen como dúas modalidades, son aos buses, que máis que a buses son como unhas furgos grandes, e despois teñen taxis compartidos, que son un pouquiño máis caros, pero tampouco tanto, é bastante máis rápidos. Así que, nada, vou ir a donde eu creo que é o lugar e ver que me compensa máis, e xa irei explicando por aquí como funciona o tema do transporte público. Nada, preguntei nos minibuses e dixeronme que non, taxi, mandaron ao taxi, entón supoño que estarei esperando hasta que se enche o taxi, que non hai ninguén. E pedironme 8.000 son como 4 ou 5 euros e pico, e son 100 e pico kilómetros, así que está moi ben. Bueno, xogada redonda, cheguei á Medi e... Bueno, cheguei ao centro. No centro non hai hoteles como tal, teste que sair un pouco ás aforas, pero que poden ser 2 kilómetros, non máis. E... saiume genial, fun no centro a unha tienda, conoces algún hotel? Chamoume a alguén que falaba en inglés. Bueno, falaba, non nos entendíamos moi ben, pero o tío da tienda pechou a tienda e trouxome a un motel, porque aquí chaman de motel a moitos hoteles, e pago mismo por 2 noites que paguei no Cuchitril que estuve unha noite pasada unha sola noite, e mira po sitio, o baño, super limpo, a habitación, e aínda teño como unha sala de estar, e por se quero cociñar, e un balcón. Este é o que se ve máis ou menos dende acima cara a un lado, cara a outro tanto do mesmo. Esta é a antiga porta da cidade, que creo que data do 3000 a.C. por aí, a fundación da cidade, non a porta. E agora, como están restaurando, pois é unha mágoa porque temos aí de frente o andamio. Agora estaba na porta, na antiga porta de entrada á cidade. Baixei un pouco polas escaleiras que conectaban co camiño e estaba sentado nunha pedra tan tranquilo escribindo. E chegou un tipo, ven. E eu me comesto unha fonte. Escribe. Mano, eu fui-me falando todo o tempo en curdo. Eu non entendo curdo. Super rápido. E depois empezoume. Escribe. Mira que día. Escribe. Turquía, xa. Kurdistán, Ahmadiyya, Turquía, xa. No, KKK. Entón, como tampouco sabía que escribir, me estaba. Escribe. Bueno, pero veña, escribo. Vime a escribir así o que se me pasaba pola cabeza. Bueno, aquí estou ao lado dun señor que me está acosando. Estaba poñendo un pouco nervioso, parece que ten unha discapacidade intelectual, así que non... Bueno, estou seguindo un pouco rollo, Acabo de escribir a folla, arráncama. Escribe outra.
que vin eu que sei 3 líneas máis. Non, tens que encher a folla. Pois é o que eu entendía. Kurdistán. Pois me poño así cousas random. Hasta que a terceira folla xa e dixen, mira, chorbo, deixame en paz que me teño. Que non che vou estar aquí escribindo o libreto todo de chorradas. Entón, pois, marcheime. Pero que pesado, porque ademais dicíame escribe, pero ao mesmo tempo tocábame... Ao mesmo tempo... Messi! No, Cristiano. Bueno, Cristiano, mi má. Debe ser a persona que máis pouco me identifica no mundo. E nada, se hasta encherelle tres follas. Cago no tipo de diola. Chegamos á cima das escaleiras e non me dixen antes de aquí comigo. Eu non, ni de coña. Entón, por eso marchei e me estou mollando. Bueno, pois hoxe a intención, isto sigo a Medi, é ver as vistas da cidade dende unha das montañas que están enfrente, que realmente é o atractivo de vir acá. Estaba vindo así por un camiño min calquera que me parecía que subía, hasta que me atopo con o mítico control militar. E máis ou menos me indicaron por onde teño que ir, entón estou dando a volta. Pero o interesante é que aquí comen a fruta verde. Entón dironme como unha Claudia ou algo así, que está totalmente verde. Non se sabe se é das amarelas ou é das que son violetas. Entón, ceina de comer diante deles, eu, que rica, mima, estaba mamarajando. Vou cruzar esta porta que todo apunta a que dá a unha propiedade privada, pero é co camiño que vai por aí entre eses dous outeiros cara aquela bandeira que me ten toda a pinta de ser un mirador, por solo se pode acceder cruzando esta porta. Así que se me chaman a atención, perdón, sorry, Spanish. Eso é o truco para todo. Aquí estou vendo unhas das vistas máis impresionantes, eu penso que de todo o Kurdistán, que é a cidade de Amedi, que a cidade en sí, cando estás dentro, igual non ten tanto, bueno, os arredores son preciosos, como se pode ver, rodeado de montañas, tanto cara a un lado como cara ao outro. E despois, unha vez que te ves as montañas que están de fronte, en dirección cara a estas, podes como contemplar verdadeiramente onde está situada a cidade. É unha auténtica pasada. Esta estrada no pasado non existía, entón había un camiño que subía polo lado este dereito ata a antiga porta que están agora restaurando. E como non hai ben a choiva, onte chegou toda a tarde, xa mañá estivo boa, pero non me gusta nada eso que se ve. Mano, a choiva chegou, mira, ya lá dá o sol, non podía chover lá e dar o sol acá. E eu veño super preparado para a choiva, Atopeime isto aquí tamén no medio da nada, que ten toda a pinta de ser de alguén, pero como non hai ninguén, está chovendo, pois mira que vistas. Ojo,